O pasado 7 de agosto, unha muller que paseaba pola pasarela da Corna sufría unha caída ao ceder unha táboa na rampla de acceso á praia. Tras comprobar o mal estado en que se atopan moitos dos elementos da zona, como madeiras soltas, os nacionalistas alertan dos riscos que supón para a seguridade, máis aínda na época do ano que máis tránsito soporta a infraestrutura. Dicir que estas zonas, as pasarelas, ao final a veciñanza tamén as emprega ao longo de inverno, pero como digo, nesta época do verán, pois é necesario actuar canto antes para que non haxa este tipo de, un pouco pola seguridade dos veciños e das veciñas. A través dunha moción que xa rexistraron no Concello, demandan que os servizos técnicos municipais realicen unha inspección para determinar o estado en que se atopa a instalación e proceder á sustitución das táboas soltas ou rotas. Non só nesta pasarela, senón noutras sendas de madeira que dan acceso a areais do municipio, que tamén se atopan deterioradas ante a falla de mantemento. Estamos vendo un abandono total e absoluto por parte do Goberno do Partido Popular desas tarefas de mantemento que nos demandan os veciños e vémolo nestas pasarelas de madeira. Estamos na Corna, pero tamén poderíamos estar falando da pasarela na zona da Catía, en Aguiño, ou outras, por exemplo, en determinadas parroquias que teñen pasarelas de madeira e que non se fan un mantemento axeitado. Pois remarcar que se siga co mantemento, que xa non só se trata de lecer ou dun embelecemento, senón da seguridade dos veciños e das veciñas. Insisten tamén na necesidade de actuar no vial de acceso á praia que discorre en paralelo ao Piñeiral, posto que presenta graves problemas de accesibilidade. Mellorar tamén o camiño que dá acceso a este areal da Corna, un areal moi transitado non só por visitantes foráneos, senón tamén polos propios veciños e veciñas de Palmeira e, por tanto, queremos tamén que se actúe neste vial de acceso porque hai unhas fochancas considerables e hai problemas de accesibilidade.